tardes. Xa un clásico na Semana da Familia, cando coincide cas eleccións municipales, que non sei se podemos coincidir a semana cas eleccións ou as eleccións ca semana, ter este agradable encontro, que además sempre é modélico de confraternidade, para que os candidatos á alcaldía nos presentedes as vosas propostas con relación á familia, a educación e a servicios sociales. Eu agradezo de corazón, primeiro a Pepe, que queira moderar, non fai falta, estos non van a reñir, é máis fácil que ser presidente do Parlamento, que estos non. E segundo, quero vos agradecer de corazón os 6 candidatos que aceptastes a invitación. E quero sobre todo agradecer o vosso compromiso de presentarvos complicando a vida, perdendo tempo, para traballar por ben común, porque normalmente os políticos tamén os curas nos critican sempre, pero eu creo que merecedes todo o apoio e todo o reconocimiento por parte da ciudadanía. Así que, graciñas, que teñades unha boa campaña, que nos prestedes un bo servicio, e aproveito para dicir que as portas do piso de arriba tamén están sempre abertas. Moi boas tardes. Vamos a poñer en marcha logo este debate que xa é tradicional na Semana de Familia da Parroquia de San Xoán de Carballo. Pretendemos facer un debate pausado, sereno e clarificador, no que non falten as boas intencións, como lle corresponde ao lugar no que estamos. Abordaremos dous temas fundamentalmente: por un lado a familia, a educación, xuventude e infancia, e por outro os servicios sociales. Cada candidato terá 4 minutos, por favor, pídelle que se ateñan ao tempo que lle corresponda, 4 minutos para cada un facer as súas propostas, as súas ideas en relación a este tema. Logo habrá un turno de réplica de 2 minutos, seguirase co segundo tema, para o que habrá outros 4 minutos, e un turno de réplica de 2 minutos, e depois ao final unhas conclusións para que cada un terá 2 minutos. Contamos nesta mesa con José Lorenzo Castro, de 68 anos, nacido en Malpica, pero leva moitos anos vivindo en Sísamo, é candidato de Podemos. Logo, no outro lado está Manuel Gómez Eiroa, candidato de Vox, nacido en Santa Baia de Castro, empresario da hostelería, que foi presidente da Asociación Hosteleiros de Bergantiños. Por un mundo máis xusto está Xesús Deus Gente, 55 anos, de Entrecruces, profesional de diseño gráfico. Polo PSOE está Mari Carmen García Blanco, Vila Blanco, que, bueno, lidera o PSOE desde 2015, é abogada. Polo Partido Popular está Rubén Lorenzo Gómez, 41 anos, 44, 40, non me fiches o 41 anos, 13 meses, actualmente diputado do PP do Parlamento de Galicia, concelleiro do PP desde 2019, técnico de comercio e marketing. E logo está o alcalde Vencio Rodríguez Ferrero. Bueno, Vencio Ferrero Rodríguez. Non, o que pasa é que me iban a adiantar unha idea, porque don José leva máis de 50 anos. Eu iba a preguntar se ti tamén, como llevas a competencia nos casamentos, se ibas a competencia, esperas estar 50 anos na alcaldía, pero igual son moitos, non? Bueno, empezou no 79 como concelleiro, o concelleiro máis veterano da Costa da Morte, leva desde o 2003 como alcalde. Hai xente que xa é maior de idade e que non houve outro alcalde en Carballo.
opta ao seu sexto mandato. Bueno, vamos a empezar o debate logo. Familia, Educación, Xuventude e Infancia, a cargo de José Lorenzo Castro. Hola, buenas tardes. Vou ser moi breve, son do Grupo Podemos, de aquí representando Carballo. E bueno, temos os mesmos compromisos que ten o grupo en general, pois coa familia, pois axudarlle pois a familia, pois o mellor que podamos, nos digamos tamén as mulleres e os nenos, obviamente, pois darlle todo o apoio. E tamén as persoas maiores que bastante abandonadas están xa, non? En eso teño bastante experiencia do asunto. Ese é o noso compromiso. Aparte de eso, pois, un compromiso económico pola zona, que tamén penso que fai moita falta. Sí. Bueno, dámoslle paso a Manuel Gómez Eiroa por parte de Vox. Familia, Educación, Xuventude e Infancia. Olá, boas tardes, benvidos a todos, aos amigos e máis aos outros tamén. Preséntome por vos porque, bueno, é unha candidatura máis a nivel nacional, tanto a nivel comarcal tamén. Tardei moitos anos en vir á política, pero veño con todas as ganas de facer o ben, tanto eu como o meu equipo de traballo. No que se refere á familia, eu penso que estamos no sitio de poder falar da familia. Eu penso que aquí hoxe hai xente, sobre todo hai pouca, pero eu penso que casi todos pasastes alguma vez aquí pola iglesia ou do redor da iglesia. Eu penso que a familia é importante. Eu penso tamén, mas vexo todos os días, que vos, a nivel nacional, é o único equipo que defende a familia. E os outros dudan, cambian de opinión, pero vos a nivel nacional, a nivel Galicia e a nivel Carballo, quero que siga a mesma idea de que defenda a familia, tanto a familia maior como a familia menor, como as mulleres, como todo. No que depende, tamén de nós, imos facer un esforzo por acompañar no tema da familia, porque aquí en Carballo temos un plan, que é un plan que xa leva moitos anos, un plan de concilia. Claro, vir a política de primeiro día, non saber de que vai o tema, falar desto é complicado, porque temos aquí técnicos especialistas, pero esperamos que se mellore, esperamos que fai falta darlle un giro, esperamos que teñan as mesmas oportunidades os que traballan pola tarde como os que traballan pola mañá. Non solamente que se mire seriamente aos horarios das mañáns, porque hai moita xente que traballa polas tardes que non ten a mesma posibilidades que teñen os que traballan pola mañá. Iso é por unha parte. Por outra parte, pois, decir que nós apoiamos a familia en todos os ámbitos, pois que nos apoiar a mulleres. Entonces, pensamos tamén que os cartos que se están dedicando a ciertos rótulos, ciertas ideologías que están demostrando que nunca serviron para nada, que se lle repartan as mulleres que teñan fillos no noso concello, a que teñan patronadas aquí e que teñan unha serie de condicións, tanto a que teñan un fillo como 2 como 3. Axudas directas, non esperare de que veñan sempre mandadas de arriba. Axudas directas ás mulleres daqui do noso concello, porque cos dibujos, cos aplausos, coa minifalda non semáforo, pero que non se está axudando. Esa é outra das reivindicacións. Servicio de biblioteca, claro, que recolle máis tarde ou menos, campamentos de verán que para as familias que sean numerosas, que sean gratis, porque temos que axudarlle desa maneira, non axudarlle cobrando impuestos, porque se lle axudamos aos que traballan, que cobran algo de impuestos, e axudamos solamente con cobrarlle, non facemos nada. Depois dicimos que non hai natalidade, porque Carballo vai moitos anos que eu entendín que tiña 32, 33 mil habitantes, e nunca chegou aí, nin a 35. Entón, se queremos axudar a natalidade e queremos axudar a que o noso pueblo progrese, temos que mirar pola familia, temos que mirar pola nosa ideología, temos que mirar pola nosa religión, temos que mirar pola nosa bandeira, a mirar pola herencia que temos dos nosos pais e dos nosos abuelos e que nos deixaron os nosos maiores.
Eu penso que estamos un poquinho desviados da información, todo con este teléfono, con WhatsApp, con Facebook, con todo, estamos un pouco desviados todos. Eu penso que temos que saber onde iremos para saber a onde queremos ir. Non sei en cantos minutos vou, se sigo dando paso, sigo informando. Gracias. Gracias. Ten ahora a palabra Jesús de... Moitas grazas. Que é para a nosa familia? Pois para nós, permitidme que o faga, porque moitas veces teño as miñas ideas, intento plasmadas sempre no papel para que non se me esqueza. Pero para nós unha familia basicamente un equipo o máis unido posible, no que todos e todas se apoian, escoitan, se protexen uns a outros, tentan con pouco, moito que teñen, ser felices. Porque non é máis feliz o que máis ten, senón o que menos precisa. Ter un lugar onde ir, ter alguén a quen amar, é unha familia. Ter as dúas cousas é unha bendición. Ensina os teus fillos a ser felices e non ricos. Pois cando medren van entender agora das cousas non prezo. Para nós, iso é familia. Na educación, se queres traballadores e traballadores creativos, dalle tempo para xogar. Un neno pode ensinar 3 cosas a un adulto. Poñerse contento sin motivo, estarse preocupado con algo e loitar por todo, con todas as súas forzas por aquilo que desexa. A ensinanza que deixa pegada non é aquela que se fai de cabeza a cabeza, senón de corazón a corazón. Un mestre ou unha mestra é unha brúxula que activa os imáns da curiosidade e sabiduría dos alumnos. Dime e esquezo, ensino e lembro, involúcrame e aprendo. O mellor medio para facer vos nenos e nenas é facelos felices. Para viaxar longe non é mellor nada que un libro. Moitas grazas. Moi ben. Moitas gracias. Damos el paso a María del Carmen Vila. Boa tarde. Bueno, gracias por convidarnos unha volta máis a esta posibilidade de expoñer o que nos pensamos sobre, neste caso, a familia, a educación, a xuventude e a infancia, fundamentalmente eso, a parroquia, e gracias a todos por poder escoitarnos. En todo caso, nos queremos empezar en propostas que xa levamos feito neste último mandato, xa presentadas e ademais aprobadas pola Corporación Municipal, e queremos destacar en primeiro lugar o punto de encontro familiar. É ben certo que os abogados, as familias, levan tempo intentando que haxa un punto de encontro familiar, un punto de encontro familiar, en todo caso, que sea algo íntimo, para preservar, sobre todo, a relación dos menores e os membros das súas familias en situacións de crisis. Tamén queremos unha cidade amiga da infancia, unha certificación otorgada por UNICEF que garanta o compromiso do noso municipio cos dereitos dos nenos, das nenas, dos adolescentes, según o acordo da Convención sobre os dereitos da saúde, educación, protección e participación. Queremos tamén un consello sectorial con participación da mocidade para que os xóvenes de temprana edad se integren e sean conscientes que son membros útiles e valiosos para a comunidade. A creación de plazas de aparcamento específicas para mulleres embarazadas, persoas con mobilidade reducida transitoria e familias con bebés, que é verdad que xa se crearon algunhas a iniciativa do Partido Socialista, pero é verdad que consideramos que siguen sendo escasas e, sobre todo, tamén queremos que nestas plazas un pai que teña un bebé e outro neno pequeno tamén poida utilizalas, ou persoas con mobilidade reducida e transitoria. A adaptación de pasos de peóns para persoas con trastorno do espectro autista, porque é verdad que temos que axudar a estes nenos, pois hai pictogramas que están patentados, que se poden poñer os pasos de peóns, para que vayan reconocendo, para que sean máis independentes na súa vida. A creación dun espacio destinado á práctica do xadrez na vía pública tamén se está pendente de elaborar, tamén se aprobou con a maioría da Corporación Municipal. Eu creo que tamén vai a ser unha zona de espacio de divertimento para nenos, mozos e, sobre todo, persoas maiores. E un plan estratégico de rompimento de parques infantiles que explica por si solo. Se fan grandes reformas que logo non se coidan e se manteñen. Entón, tamén necesitamos bastante disto. E, sobre todo, nos queríamos propoñer para familias numerosas, necesidades especiales de crianza, unha sociedade na que cada vez nacen menos nenos, o que fai que actualmente estemos nunha profunda crisis demográfica,
Creemos que é fundamental fomentar a natalidade para elo, que menos que facilitar a conciliación e facer máis verdadeira a parte económica da crianza. Querríamos implantar ou implementar unha bonificación automática de tasas e precios públicos, non é o mismo que o baremo que se utiliza de renta máis membros de unidade familiar, senón neste caso, pois habría que ter en conta simplemente se son familias numerosas ou non son familias numerosas. Unha bonificación automática no conservatorio e, en todo caso, as axudas xerais, a bonificación no IBI, bonificación a partir da cuarta persona ou residentes na vivenda mediante modificacións dos límites do precio de bloques domésticos da auga, bolsa comedor, unha convocatoria anual de axudas suxeitas á renta neta familiar per cápita, con puntuación por familia numerosa, nas redes de sumidoiros que estén exentos, cando os ingresos anuais da unidade familiar divididos polo número de membros non superen o IPREN, ou o índice que o sustitúe por período de 6 meses dentro do ano, exentos tamén nas tasas de rixo cando os ingresos anuais da unidade familiar divididos polo número de membros non superen o IPREN. En canto ás escolas deportivas municipais, a creación de escolas que sirvan para utilizar o deporte como ferramenta transversal da educación dos nenos. Eso fomentará a vida sana, boas costumes sociales nos menores, ademais de servir a sí mismo como medida conciliadora para os seus proxenitores. E, ademais, estas escolas servirán para dar a coñecer os deportes que os membros menores que se sintan atraídos por unha práctica deportiva poidan logo acceder con coñecementos clubes deportivos específicos. E, en todo caso, talleres municipales para educar en temprana edad en artes manuales, tanto faceta artística como na puramente práctica, e campamentos inclusivos en períodos non lectivos para fomentar a conciliación. Servicio de madrugadores municipal, que se explica por si solo, trataría de ser un servicio directo ou concertado, que pode ser de pago bonificado para familias numerosas ou con necesidades especiales ou con baixa renta, etc. Quería deixar claro que todas as nosas iniciativas e as nosas propostas son inclusivas e adaptadas, pensadas sempre para que nadie quede fora. E propoñemos as propostas despois. Perdón por os anos, pero... Tampouco ibas tan desencaminhado, Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Bueno, xa me conocedes, xa me presentou Pepe. Nos aquí, polo que se nos comentou, comentaron que o que viñamos era un pouco a trasladar a nosa idea de proxecto que temos para Carballo, non? É un dos eixos, o eixo fundamental que ten o noso proxecto, o proxecto do Partido Popular para intentar gobernar Carballo, é o primeiro eixo que fala de un proxecto para servir ás persoas, non? Nese proxecto recóllense precisamente o grosso dos temas deste bloque, non? Que son familia, educación, xuventude e infancia, e máis tarde falaremos das políticas sociais, non? Nos entendemos que entre estes termos hai unha relación tan forte que é moi difícil separalos, non? Todavía máis outras partes da xestión municipal, como son as políticas de vivenda, emprego, mobilidade, deporte, saúde ou cultura, e son transversais a todo o que ten que ver coas familias, a educación e as políticas sociais. Nun concello, a xestión municipal en positivo e proactiva debe ser a que facilita a vida dos veciños e, polo tanto, non concebimos esta xestión como a suma de partes ou as pezas dun puzzle inconexo, dun totum revolutum. Polo contrario, nós sí que creemos que debe ser un continuo, non? Como se fose un dominó no que todo está fortemente ensamblado e que a inacción dun dos eidos paraliza ou, cando menos, obstaculiza o resto, non? Por poñer un exemplo, a ausencia que é o que nós consideramos que temos en Carballo, a ausencia de políticas de vivenda, por exemplo, implican que a xente non pense en asentarse en Carballo, non? É moi complicado a día de hoxe topar unha vivenda en alquiler, e incluso a oferta en venda de vivenda é bastante escasa, non? E iso que fai é que a xente non pense en asentarse a Carballo e marche para outras localidades, non? O mesmo pasa coas políticas de emprego, que provoca que haxa menos nenos e nenas nas aulas, ou que a xente maior viva sola por unhas malas políticas de conciliación e tamén unhas malas políticas de conciliación educativa que provocan pouca dinamización demográfica. É o que temos que buscar, que Carballo sexa
dinámico, non? Nós tamén consideramos que hai pouca oferta cultural para a mocidade e iso provoca que a xente xoven no seu tempo de lecer se vai a outras localidades ou a outros sitios, non? En definitiva, nós cando falamos de familias falamos tamén de persoas que teñen ao seu cargo maiores ou a matrimonios de persoas maiores con fillos fora ou en parellas con fillos adolescentes ou de parellas mozas que están pensando en ter descendencia, non só o que todo o mundo entende de primeiras como familia, esa parella con nenos pequenos, non? Tamén falamos de familias que teñen membros con algunha discapacidade ou algunha enfermidade e de familias que teñen algún maior con un deterioro físico ou cognitivo ao seu cargo. Creo que me quedo sin tempo, xa unha pincelada. Nos entendemos a educación como un proceso ao longo do ciclo vital e cando falamos de educación non só falamos desa educación formal que entendemos dentro das aulas, non? Nos entendemos que é fundamental dende os concellos facilitar a conciliación familiar, pero como unha parte dese proceso educativo, non entendido como un espazo para que os nenos estén aí mentras que seus pais traballan, non? O que decíamos que non queremos que sexa un concepto de cuidado, non? Para que os nenos non estén sós simplemente. Esa conciliación debe estenderse tamén aos adolescentes. Moitas veces pensamos en conciliación nos nenos pequenos nada máis, pero os adolescentes que parecen a priori máis autónomos e independentes pasan moito tempo sós, non? Ese tempo sós conleva riscos relacionados coas novas tecnoloxías, a pornografía, as redes sociais, os videoxogos, os teléfonos móviles, o consumo de sustancias e a falta de límites, non? E xa para rematar, conciliar entendemos que implica tamén ter opcións para compartir o cuidado dos maiores en tempos de descanso das persoas cuidadoras. Non teño tempo para máis, seguirei no seguinte bloque. Gracias. Elencio Ferrero. Bueno, moi boa tarde. Se se fala en un foro de debate de candidatos a unhas eleccións municipais, tenemos que falar de competencias municipais. Creo que iso é fundamental, o punto de partida. E en ese sentido, no Concello de Carballo estamos moi preocupados en mellorar a calidade de vida das persoas que efectivamente viven nos seus domicilios, que requiren axuda e que precisan esas colaboracións para realizar tarefas básicas da vida diaria, non? Que ainda que non son competencias propias dos concellos, e ainda que as administracións que terían que asumir a totalidade dese gasto, pois significa un enorme gasto para a administración local, non? E como entendemos que Carballo ten que ser un concello sólido, entendemos que por parte da administración local debense de prestar apoio a entidades que teñen unha gran relevancia social e un papel fundamental no apoio ás familias. Por tanto, creo que é a obriga municipal colaborar con proxectos sociais como os que se veñen desenvolvendo con convenios con entidades como Cáritas ou como Vieiro ou tamén como a propia Cruz Vermella, non? Eu creo que nestes tempos nos que estamos é fundamental a educación en igualdade e é fundamental o respeto pola totalidade das persoas que conviven entre nós e en especial tamén polas mulleres, que precisamente por eso temos que facer un esforzo para que o Centro de Información das Mulleres sexa un lugar de empoderamento e de liberdade para todas as persoas. Como é un bloque tremendamente amplio, en educación teremos que decir que o compromiso do Concello de Carballo sempre foi a defensa do ensino público como algo fundamental, non, para o desenvolvemento educativo do alumnado que aquí convive. Por certo, Carballo no ano 2003 tiña 28.000 habitantes, agora ten 31.500 habitantes. Quer dizer, en este período foi un período de crecemento importante desde o punto de vista mesmo de poboación. E, desde logo, nós pensamos que como en esa diversidade que temos que atender, pois colaboraremos con esta cooperativa que está promovendo ese centro
público, non, para nenos e nenas con necesidades educativas especiais, brindar todo o noso apoio para que a totalidade do alumnado teña oportunidade de facelo con absoluta dignidade, non? Por suposto, en Carballo somos referentes, non, desde o punto de vista da cultura e o deporte, sen dúbida ninguna, e tamén hai determinados aspectos que teñen que contribuir a mellorar a calidade e a oferta educativa. Aquí citouse do programa Concilia, pero nós tamén queremos poñer en marcha no futuro, e de feito xa para o próximo curso escolar, a Escola Oficial de Idiomas e a Universidade Senior, que sería para xente, para os adultos, non? Creo que é unha iniciativa que viña sendo demandada, non, desde hai tempo. E, por suposto, para infancia, adolescencia e mocidade, pois temos que ter en conta todas estas cuestións que hai que seguir fomentando, non? O asociacionismo juvenil, a participación infantil, a atención temperá e, por suposto, tal como se dicía tamén por parte da candidata do Grupo Socialista, pois a atención especial aos parques infantis. Como quero ser absolutamente respetuoso co tempo, pois hasta aquí a primeira intervención. Gracias. Vamos agora co turno de réplica, 2 minutos para... Empezamos por José Lorenzo Castro, de Podemos. Bueno, buenas tardes otra vez. Bueno, pues nada, como decía antes, todos los que estáis aquí en la sala conocedes as políticas de Podemos, entonces pues nos vamos a ir por esa vía, más lo que dije antes, protección de la familia, mejorar en educación, mejorar tamén nas vías públicas. Esa penso que hai moito traballo que facer, moitísimo. Medio ambiente tamén. E despois tamén en mellorar a situación económica da zona. Son nosas propostas máis importantes. Moitas gracias. Manuel Gómez Eiroa, 2 minutos para replicar. Bueno, aquí tocanos de falar os máis escribanos, os que máis estudiamos e máis sabemos primeiro, pero ímonos defender, se podemos. En canto a adestramento e ideología, paso de triunfos, Mari Carmen, eu penso que confundimos porque gastamos cartos nos que non debemos. É unha opinión do noso grupo, é unha opinión dos vecinos, como titas a todo o teu partido ou vos do PSOE. En cambio, a política de vivienda, señor que falou dela, bueno, cando nos interesa falamos da política de vivienda, pero estamos moitos anos sin falar dela. Se falamos da política de vivienda, se tuvéssemos un gobierno que cobrase menos polo IVA dos pisos alquilados, a proteger as viviendas, a proteger aos señores propietarios, habría viviendas. É dicir, aquí non hai política de vivienda porque non se ataca por onde hai que atacar. Aquí non hai política de vivienda porque falamos de facer viviendas pero que as fagan os empresarios para beneficio do gobierno. A política de vivienda é moi fácil de aclarar. Entonces, aclaramos política de vivienda, aclarado isto, tamén decir que o señor alcalde, e a Benito Ferrero, usted, Mari Carmen, mandástenos aquí 50 propuestas no momento. Lédenos o catecismo todo do que é o plan. O plan é un plan, o plan bonito, podes explicar de moitas formas, pero é un plan que as súas propuestas tiñan que levarse a cabo antes de hoxe, porque usted ten que recordar que dixo que aumentara Carballo de 28.000 habitantes a 31.000, no, de 28.000 habitantes a 31.000 habitantes.
Pero recordo que me parece que cando usted entrou de alcalde, o Concello de Carballo tiña aproximadamente de presupuesto entre 13 e 14 millóns, e agora anda en 30 millóns. A comparación non é nada sofisticada. Neste momento, se naquele momento habería 28.000 habitantes, agora temos o doble do presupuesto e non vin obras impresionantes feitas. Falamos en outro momento, pero dando réplica que estamos falando. Quero dicir, se nos deixamos que no 2003, con 13 millóns de euros, tiñamos unha cousa, agora estamos con 31.000 habitantes, estamos con 30 millóns de euros. Entón, as cousas non están un pouquinho tal. Non sei, xa vamos un tempo. Hola, gracias. Muchas gracias. Jesús, bueno, pues que como nós podemos falar de servicios sociais e de familia, nós imos centrar nos servicios sociais, porque además é a miña área na que, por sorte, teño o placer de encabezar. Pero para nós, os servicios sociais actuales de Carballo son bastante mellorables, moi mellorables. Os servicios de calidade que garanten a dignidade das persoas, ser letra pequena, é fundamental. Por que é fundamental? Porque cando a xente chega aos servicios sociais do Concello, os cheques alimentos non é os cheques alimentos que din que nos venden polas redes sociais nin polos periódicos. Están vinculados a axudas autonómicas ou estatais. E para iso hai que garantir que, efectivamente, ti tes esas axudas. Que lle pasou a moita xente? Pois que chega ali, e o único que lle din as señoritas que están por ali, que non teño por que despreciar a ninguén, evidentemente, fan o seu traballo, que se vayan a Cáritas. Que pasa con Cáritas? Cáritas, moitos dos grupos aquí presentes, son laicos, ateos, protestantes, os seus partidos, polo que sexa, nos seus estatutos non lle permiten ir a actos religiosos, pero, sin embargo, apóyense en Cáritas. Nós queremos un convenio con Cáritas para facer un albergue público e un comedor social para a xente, para que teña a xente dignidade, para que a xente non estea morta de fama por aí adiante, nin sin un teito onde dormir. Iso para nós é fundamental, pero tamén é fundamental ampliar o horario que ten ese servicio. Ponen vostedes o que queiran, poñan a xente, amplíen o horario de 9 a 17, como fan moitas administracións públicas do Estado. Poñan vostedes a traballar a xente. Poñen vostedes un servicio de urxencias, os fins de semana. Ai, perdón, xa me pasei, Bárbara. Moitas gracias, Mari Carmen. Sí, eu viña con moita idea de facer propostas, pero teño que dicir que teño que facer unha pequena, para aproveitar estes 2 minutos para facer unhas pequenas réplicas. O candidato de Vox, na súa primeira intervención, parecía un escoitar e non comprendí ben a frase de unha muller portando un minifalda, non? Entendemos as mulleres, sabemos que estamos sometidas a un maltrato estético, non? En este sentido, xeralmente por parte de moita población, pero sobre todo por determinados representantes dun grupo político en concreto que sería o seu. En todo caso, cando falamos de vivendas, a competencia exclusiva en vivenda ten a Xunta de Galicia, evidentemente o Concello de Carballo ten que pôr a disposición o suelo témolo, simplemente falta a voluntad da construcción de vivendas para axudarle a xente. A nova lei de vivenda, lamento que usted non a vira ou non a lera ou non a comprendera, vale, porque non ten nada que ver, ao contrario, para facilitar que a xente poidamos adquirir vivendas, non para nada de esta famosa frase que falamos de ocupas os propietarios, etc. etc. E en todo caso, cando falamos da familia ou do concepto de familia, e cando falamos que os grupos políticos son laicos, eu teño que dicir que o Partido Socialista evidentemente é laico, pero o señor Deus vese que non conoce os seus, neste caso, contrincantes políticos, porque é público e notorio que esta candidata non vai a Cáritas cando yo convén, porque é público e notorio que eu son católica, defendo a miña religión, e eu aquí estou na miña casa. En este caso non teño por que dicir públicamente que tipo de confesión religiosa profeso,
pero sí que milito nun partido en donde hai unha liberdade ideolóxica para un poder militar e estar na confesión que lle parezca conveniente. En todo caso, eu adiantolle que no meu caso concreto sou unha católica practicante e ademais orgullosa de selo, con libertad para todos os meus compañeros que poden militar ou pensar na fe que lles interese. E en canto falábamos de políticas de emprego, de maiores, de pouca proposta educativa, bueno, creo que educación sigue sendo competencia da Xunta, eu creo que emprego, as políticas de emprego siguen sendo competencia da Xunta e que si está claro que nós o que temos é que pelexar e estar todos os días petando a porta, seguramente, aí doulles a razón a vostedes, en donde temos que pelexar todos os días para que realmente nos fagan caso nese sentido. Gracias. Ben, bueno, como isto se trata dunha réplica, temos moi pouco tempo, sí que me gustaría, bueno, replicarlle, en este caso, o señor alcalde, non? Porque pasou moi de puntillas polo tema da conciliación e para nós, falando de familia, xuventude e infancia e educación é moi importante, non? Nós o que detectamos é que nos nosos centros de educación infantil, primaria e secundaria e tamén no bacharelato en FP non hai igualdade de condicións entre centros á hora de conciliar, non? Temos centros nos que non constan nin comedor, nin actividades extraescolares, nin servizos madrugadores, outros centros, sin embargo, teñen todos esos servizos e consideramos que dentro do Concello deberíamos de ter unhas políticas máis proactivas á hora de afrontar este problema, porque ao fin e ao cabo, cando falamos de mellorar a calidade de vida das persoas, que no discurso do señor Ferrero sempre está esa retórica de mellorar a calidade de vida das persoas, a calidade de vida das persoas mellorase con accións concretas, non? E con un proxecto conxunto que aborde todas as necesidades, non? Faime gracia que se fale de seguir colaborando coas entidades sociais, Cruz Vermella, Asociación Vieiro, a FABER, son entidades que están a espera dende fai máis de 4 anos dun edificio que está prometido, que se falou moito del hai 4 anos neste mesmo debate, e a día de hoxe seguimos á espera, ni siquiera se demoleu a ubicación, bueno, o solar, non está disponible o solar, non se fixo a demolición deses edificios das antigas vivendas dos mestres, non? Sorpréndeme moitísimo que o señor alcalde saque peito de haber aumentado en 20 anos 3.000 habitantes, non? Non hai nada máis que ver o ranking de vilas e cidades de Galicia para ver que Carballo cada vez vai baixando máis nese ranking. Hai outras vilas que teñen similar población a de Carballo que nos pasaron diante en estos 20 anos, non? E tamén me fai moita gracia e me parece, bueno, un pouco, non sei como calificalo, sinceramente, non? Que se fale de avanzar nos parques infantís. Vostedes levan 20 anos gobernando en Carballo e non hai máis que sair. Eu teño un rapaz de 6 anos e non teño máis que sair aos parques e ver o estado lamentable no que están os parques infantís da nosa vila. E xa non falemos de como están nas parroquias e como están ao aspecto moi mellorable dos CRAs, non? Dos colexios rurais, e hai problemas serios no equipamento deses CRAs. Creo que non me queda moito máis tempo, pero bueno, insisto, non temos unha política de vivenda clara que axude a aumentar máis esa poboación, non somos máis ambiciosos en ese eido, e, bueno, como non me queda máis tempo, dedicárdome para a seguinte tanda. Gracias. Empeza a poñerse interesante o debate, non? Empeza a poñerse interesante. Volvo a insistir o que decía a candidata do Grupo Socialista. A política de vivenda é competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Os comedores escolares é competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Hai determinados aspectos que en un debate serio, a mí non me fai gracia nada, un debate serio. Eu creo que esas determinadas expresións ten que partir sempre do respeto a todas as persoas que participan aquí como representantes de determinados grupos políticos. Cando se fala do edificio para
entidades sociais, hai que dicir que aínda a semana pasada saliu a última publicación no Diario Oficial de Galicia autorizando o PERI para poder actuar en ese espacio. A semana pasada. Home, xa nos gustaría que esas outras administracións foran tan rápidas, porque nós xa estamos co proxecto de demolición, que foran tan rápidas como de unha semana para outra xa nos pedira que o edificio estaba aberto. Xa me gustaría que, por exemplo, 2 anos despois do incidente que hubo no colexio ou no instituto Alfredo Brañas, pois a Xunta xa tivera actuado. Pero 2 anos despois, é verdade que as obras están contratadas, pero aínda non se iniciaron. Ou aínda non se iniciaron obras tan fundamentais para o desenvolvemento de Carballo e que xa non vamos a citar por aquí porque todos as coñecemos, como é o caso do polígono ou da circunvalación. Por tanto, cando se exixe a alguén, hai que saber a responsabilidade que temos, non? E é verdade que os parques infantís teñen que ser un motivo de preocupación permanente. Pero sabemos todos cantos parques infantís hai en Carballo? Botamos contas algunha vez? Visitámonos todos algunha vez? Carballo ten 51 parques infantís. 51. É verdade que algún necesita actuacións. Estamos actuando. E incluso algúns deles non se puido actuar polo de agora por falta de informes sectoriais. Por exemplo, o de Raza, que levamos un ano esperando que as administracións nos den os informes correspondentes. Cando se fala de gasto social, o Concello de Carballo leva gastado o ano pasado 2.163.040,27 euros. 345 personas usuarias do SAF. Personas atendidas 1.650 e axuda de emerxencia 650. Como sabe, pasei do tempo, non vos vou abrumar con datos, pero hai que administrar tamén o que hace. Vamos co segundo turno de intervencións. Servicios sociais. Ten a palabra José Lorenzo Castro, de Podemos. Buenas tardes. Nós estamos totalmente comprometidos cos servicios sociais na política española. Vamos a estar igual comprometidos aquí na región de Carballo. Penso que fai falta máis persoal nos servicios sociais. Están totalmente saturados os traballadores. Entonces nós estamos comprometidos para mellorar eso. É solamente o que se pode decir de momento. Muchas gracias. Manuel Gómez Feiroa, Servicios Sociales, 4 minutos. Servicios sociales é unha cousa que sempre queda moi ben falar na política. Unha cousa que todas as veces que un algo en meeting sempre se falou dos servicios sociales. Servicios sociales son os que hai, servicios sociales son os que se poden facer, servicios sociales se debe o libro. De todas formas, fai falta en servicios sociales fará falta un pouquinho máis de cartos porque a xenta máis maior e hai que invertir máis en servicios sociales, pero o problema aquí non está que nin invertimos en servicios sociales nin cousas útiles. Entón, habrá que invertir en servicios sociales, pero habrá que darle outro giro, porque se non son suficientes ou non funcionan o suficiente, que ten que dar realidade eso, será o señor alcalde, non que me ofrezca, como aquí no plano anterior, que ofrece o que vai facer. O que vai facer eu non o sei, pero eu sei o que non fixo. Entón, daquela, usted non hai que reducalo polo que vai facer, usted hai que reducalo polo que fixo estes anos. Usted era 20 anos no ayuntamento, en 20 anos ten tempo de reestructurar as formas do ayuntamento, tanto a xuventud, como os parques, como os servicios sociales. Eu creo que todo o que tiña que demostrar que o demostrou, porque son demasiados anos facendo no mismo e vendendo nos mismos proxectos. Entón, se vendemos toda a vida os mismos proxectos, sempre estamos a favor da familia, sempre estamos a favor dos servicios sociales, sempre estamos a favor de que funcione mellor, sempre estamos a favor das axudas, estamos a favor de todo, pero as axudas teñen que chegar a todos, non solamente aos que temos arrimados a man nosa, teñen que chegar un pouco a todos. Hai que ofrecer os servicios sociales
que sirvan para todos, que sirvan para as aldeas, que sirvan para o centro do pueblo e que sirvan para todo tipo de personas, non servicios sociales solamente sempre metidos hacia un lado, porque estamos xa facendo servicios sociales ou facendo ciertas plazas de aparcamento algo solamente nunha dirección. A dirección hai que abrirlas, hai que escoitar a máis xente que a noso partido, hai que escoitar tamén aos outros ciudadanos, porque hai outros ciudadanos na oposición, ou outros ciudadanos que non están en ningún partido político que tamén necesitan ser escoitados, e aí aprenderíamos un poquinho máis. Moitas gracias. Xesús Vicente. Moitas grazas. Eu, como son habitual, as falas así calmadillo, porque a mí non me gusta alterarme, porque parece ser que alguén tocou na religión. Eu non falei nada de religión, solamente dixen que non estábamos a favor de colaborar con Cáritas para facer un albergue público que lle pecharon por algunhas historias e un comedor social. Despois, o que cada un pense, igualmente, evidentemente, que é a súa conciencia. Pero nós tamén estamos de acordo que tamén hai que facer algo de autocrítica, porque vostedes levan aí 8 anos, outros levan 20, outros levan 4, e os servicios sociais siguen outra vez na mesma nefasta situación que están. E non é que o diga eu, sino que hai moitos testimonios que nos chegaron, que eu podo ter aquí moitos testigos e testigas, e perdoando que igual a testiga non só é, vale? Pero que poden dar testimonio da falta de empatía que teñen os servicios sociais de Carballo. E Cáritas non se pode facer cargo dos servicios sociais de Carballo, das urxencias. Temos que mellorar os servicios sociais. É fundamental dar unha vivenda, aportar a xente que non ten onde dormir, que non ten onde ter un bocado a boca. E iso non pode ser unha entidade, como vostedes din, privada. Non, ustedes non. Vostedes son eses grupos que din públicamente os seus incondicionais de que a Iglesia Católica cobra 11.000 millóns de euros anuais. E ustedes son os que están metendo a xente para Cáritas. Que nos están contando? O que non interesa non é solamente vir ao San Xoán, coller unha medallita e poñerse a San Xoán a rapar. Aquí o que fai falta é actuar para que a xente teña pan, traballo e peito. Moitas gracias. María del Carmen. Ben, eu nestes 4 minutos vou a seguir cas propostas que temos. Logo quedanme 2 minutos para facer algunha réplica, xa que parece ser que de repente alterome, non? Parece algo de alteración nesse sentido. Pero, bueno, eu quería propoñerlles que, falando deste centro para entidades sociales, nós o levábamos no programa do mandato anterior, o goberno municipal fixose eco del, o que pasa que sí que decidiu que fora onde están as casas dos mestres e non en outro lado, cando nós temos suelo público, e poderíamos ao mellor ter rematado este edificio ou este centro, e o goberno tomou a decisión de que fora na Casa dos Mestres. Efectivamente, a Casa dos Mestres leva un proceso longo porque hai que desafectar esas propiedades para que o Concello se poida facer cargo. En todo caso, tamén nós xa propuxemos no pleno municipal, propuxémoslle a corporación, aos membros dos distintos grupos políticos, efectivamente entendemos que fai falta esa conexión de ese teléfono de urxencias no fin de semana para apoiar e cooperar con as urxencias que aparecen a parroquia a través de Cáritas. En este caso, constame que se fai cargo casi directamente don José para axudar as persoas que nun momento determinado, cando non estamos en horario laboral, faise cargo destas persoas. Efectivamente, nos entendemos que debería haber un teléfono de garda, debería haber unha forma de proceder, ainda que só sea para axudar administrativamente, para que isto se poida levar ao fin sin que a carga este sempre no mesmo lado. Iso tamén o defendemos. Tamén do mesmo xeito, queremos defender unha proposta
que un concello como Carballo nos entendemos cun casco urbano inequívocamente xa de categoría de cidade debería merece ter unha gran plaza principal que sea interxeracional, donde conversen as persoas de todas as edades e condicións, e isto tamén é asuntos sociais. Actualmente temos un popurrí de distintos diseños propios de vaivéns políticos, de ideas pouco claras. Un día dice que se fará un espacio diáfano e por eso talanse árboles, outro día ponse un espacio de xogo de pelota que logo non se mantén e caes a pedazos, logo que se quitará a antigua cafetería para dar máis espacio. No último pleno o Concelleiro de Mobilidade dixo, referimos aos baños públicos, que se volverá a sacar a licitación. Entón, deberíamos ter un plan claro que se quere facer, e a nosa proposta é dun espacio ordenado, apropiado para a vida familiar e social, na que todos os carballeses poidamos socializar e difundir todos os nosos coñecementos, porque nós defendemos que os nosos maiores, ou se queredes chamamos os nosos patróns, aínda teñen moito que aportar á sociedade, e non digo nada en canto a valores, e a nosa mocidade tamén ten moito que aprender dos nosos maiores, e os nosos maiores ten moito que aprender deles. E entón, facer un espacio para interactuar distintas xeracións a nos parecenos unha cousa moi interesante para poñer sobre a mesa. En todo caso, cando se falamos de asuntos sociales e referímonos ao espacio de axuda a domicilio, pois sí que podemos falar de que hai unha carga de traballo importante. Tamén é verdad que todos os carballeses estamos adiantando cartos que a competencia de outras administracións en ese sentido, estánse facendo esforzos, evidentemente non se chega a todo o mundo, pero si é verdad, vale, que se aumentou o salario mínimo interprofesional, é verdad que agora hai unha renta para a integración das persoas, e é verdad que se están facendo esforzos nesse sentido. Evidentemente nunca chegan, porque lamentablemente para nós, pois despois dunha crisis económica, logo dunha pandemia, logo de agora unha alza de IPCs, de subida de precios, pois temos que facer un esforzo máis grande. Evidentemente os ciudadanos se confían en nós, e para que nós fagamos ese esforzo, eu creo que hasta de agora, e dentro das medidas das nosas posibilidades, en todo caso, é unha asignatura pendiente que nós temos que levar adiante para defender a nosa sociedade. Cando falamos de pan, temos que falar de traballo tamén, non? E entón aí sí que temos que facer uns esforzos políticos, os ciudadanos delegan en nós para que sí fagamos este esforzo. Muchas gracias. Ben, moitas grazas, Pepe. Bueno, non quería adentrarme nos servizos sociais sin contestarlle antes ao señor alcalde. Vostede está en condicións de asegurarme que os comedores escolares son competencia da Xunta de Galicia? Supoño que me responderá despois. Eu dubido que vostede poda asegurar eso ou que o poda demostrar. Eu levo 4 anos como concelleiro de Carballo, levo case 2 como portavoz do Partido Popular, antes xa seguía a política local, non? Eu levo 4 anos escoitándolle ao señor Ferrero o tema das competencias. E esa política de estar botando balóns fora constantemente non axuda para nada a Carballo nin aos carballeses. E probablemente deixe de ser alcalde e vostede seguirá coa súa teima das competencias, non? Vostede siga apelando ás competencias, mentres que as familias están desatendidas e os nosos pequenos tamén estarán desatendidos, non? En canto ao tema das políticas sociais, eu aquí sí que faría unha crítica, non? Nós non estamos para nada de acordo a que as políticas sociais se lle chamen políticas de benestar, non? Nós entendemos que estamos ante un eufemismo absoluto, non? E pode quedar moi ben, pero a realidade é que estas políticas están a plantexar obxectivos que pasan por facilitar a moitas persoas simplemente a supervivencia económica, a supervivencia emocional, social e intelectual, non? E tamén entendemos que hai unha liña moi difusa entre o educativo e o social, non? E tamén incluso podemos ir a esa liña difusa entre o sanitario e o social. Cando falamos de políticas sociais, estamos a falar de políticas que responden a un amplio abano de demandas e que requiren necesariamente da coordinación frutífera entre todas as administracións, as estatais, señora Vila, porque vostede fala de que temos que adiantar cartos, pero que o goberno do Partido Socialista non está cumplindo coa súa parte
da lei de dependencia, cando teria que poñer o 50% e non está poñendo. É a administración autonómica e as administracións locais as que están facéndose cargo neste momento desas políticas sociais, non? Decía das estatais, das autonómicas, evidentemente, das provinciais tamén, e sobre todo das locais. Levamos 20 anos, vostede leva 20 anos gobernando, e non vale xa, aos carballeses xa non lle chega con que se apele constantemente ao que os outros non fan. Que fixo vostede? Cal é a súa proactividade como alcalde de Carballo para mellorar a vida dos carballeses? Como vostede sempre promulga de facer de Carballo un bo lugar para vivir. Para facer de Carballo un bo lugar para vivir hai que facer e non estar constantemente reclamándolle a outros o que non fan, non? Evidentemente as políticas sociais teñen mudado pola crise demográfica, a inversión desta pirámide poboacional, pola crise económica, pola inflación, pola chegada de persoas de outros países en busca de liberdade, de traballo e de vida digna. E para nós é moi importante facilitar un medio de vida, moito máis que fomentar que as persoas dependan das axudas públicas, non? É certo que para certos sectores políticos é moito máis atractivo, non? Eso de dar axudas públicas, pero nós non estamos por iso, non? Nós estamos porque Carballo precisa de un proxecto conxunto, un proxecto que non se basee nunhas políticas de accións desconectadas entre sí, de unhas concellerías ou dunhas accións concretas, non? Que non responden a ningún contexto. E nós entendemos que dende a educación ata a madurez necesitamos que esas políticas sociais sexan un conxunto, non? Non quero deixar pasar este bloque sin centrarme en algo que a maior parte dos que estamos aquí sufrimos, non? Ou sufren. O servicio de axuda no fogar, non? Vostede falaba de que se invirtiu en gasto social 2 millóns de euros e que se invirte non sei canto no servicio de axuda no fogar, non? A día de hoxe temos lista de espera no servicio de axuda no fogar e eu considero que se a Xunta de Galicia pon a disposición horas suficientes, non entendemos por que o noso Concello non cubre esa demanda dese servicio de axuda no fogar demandado, non? Eu, de verdade, quero aclarar simplemente, cando eu falo de que me fai gracia algo, é unha expresión simplemente. Eu xa sei que a vostede lle gusta moito corrixirme, sí, xa remato, pero non me tome a literalidade ese tipo de expresión. Simplemente, a mí non me fai absolutamente ninguna gracia a situación que ten Carballo neste momento é evidente. Por eso me presento para ser o próximo alcalde de Carballo. Bueno, é verdade que hai unha obsesión en liberar as consellerías respectivas de carga económica. Non sei por qué. É dicir, a nosa obriga é defender os intereses económicos do Concello de Carballo. E así sempre o faremos. Sempre o faremos. Cando se fala de política social tamén é que os centros especiais de emprego teñen oportunidade de traballar en Carballo, na limpeza diaria, na xardinería, na limpeza dos edificios públicos. Eso tamén é política social. E eso foi algo polo que nós apostamos sempre. E como se fala de mirar para atrás o que se leva feito, eu simplemente vou a decir os premios que recibiu o Concello de Carballo en este último mandato. E, por tanto, é objetivo. É dicir, non é algo que valoremos nós se é ou non é xusto, vale? Recibimos recoñecemento de Folla Verde Europea, recibimos premios de Cegasal, que é unha entidade que doulle este premio ao Concello de Carballo pola nosa aposta decidida pola economía social. Pola economía social. Tamén se fixo o recoñecemento expreso ao alcalde de Carballo no ano na seguinte convocatoria. Temos premio de Cidade Sostible, temos premio de Escoba de Plata, temos premio Alas en tus pies, que é por traballo realizado en favor da infancia como base para o futuro de progreso e desenvolvemento social. E temos tamén un premio de recoñecemento de Flores de Honra no certamen Vilas en Flor. E, por suposto, o último pleno,
insignia cultural de Galicia como o mellor proxecto cultural de Galicia no ano 2022 o FIOD. Bueno, se queren falamos de atrás, e isto é recoñecemento do traballo que se está facendo por parte do Concello de Carballo, non? E cando se fala de o servizo de axuda no fogar, as horas de espera, é dicir, teño que lembrar que ten que haber informes da Consellería respectiva precisamente para ver o tipo de atención que se lle fai a cada unha das persoas que solicitan un grado de dependencia. E o grado de dependencia non o marcamos os técnicos municipais, non o marca o Concello. Eso é algo que ven reglado. E precisamente esa temporalidade obliga ao Concello a asumir un gasto absoluto porque esas horas, mentras que non están reguladas e non está valorada a persoa co grado de dependencia, ten que asumir o 100% o Concello o gasto. O 100% o gasto. Por tanto, o esforzo que se está a facer cando se fala de que habría que facer máis, sempre hai que facer máis, non? Pero, xa digo, eu creo que no noso Concello, dende a pandemia, incrementamos xa en 3 ocasións os vales de alimentos. Temos líneas de axudas específicas para a familia polo bono social. Temos tamén axudas para consumo eléctrico. Xa digo, acabamos de sacar a licitación o servicio de axuda no fogar por 8 millóns de euros para 4 anos. Temos apoio ás entidades, e se alguén lle molesta que nós sigamos colaborando cas entidades sociais, pois temos a intención de seguir o facendo, porque eu creo que é un exemplo de cohesión da nosa sociedade, e así o seguiremos a facer. Eu creo que, xa digo, o debate está interesante, pero eu creo que ten que quedar meridianamente claro, con toda a lealdade institucional por parte do Concello de Carballo, que sempre activo, que a Xunta de Galicia, sempre mantivemos esa lealdade institucional, sempre. Pero, desde logo, hai determinadas afirmacións que non se corresponden exactamente co que debe de ser compromiso de unha e de outra administración. Con réplica de 2 minutos ao tema servicios sociales para o candidato de Podemos. Bueno, pues nada, moi breve, repito o que dixen antes, máis ou menos. Manteño as políticas de Podemos, que xa sabemos o que fai a nivel nacional en España, e nós seguiremos na mesma liña. Reconozco que, como decía antes un colega, pues o problema non é solamente gobernar Carballo, o problema é que goberna en Galicia tamén, o cual, pois, vai ser favorable ou desfavorable a situación. Entonces, pois, eso hai que terlo en cuenta tamén, claro. Bueno, pues nada máis, gracias. Manuel López Eiroa, de Vox. Políticas sociales abarcan moito, porque se imos mirando así, abarcanos todo, abarcanos a xunto, abarcanos os maiores, abarcanos inversión, abarcanos un poquinho todo o tema que hai. O problema é que falar de políticas sociales cando falamos tamén do empleo en Carballo, pois eu penso que Carballo, o empleo, como é, comentou tamén nos últimos anos, foi un empleo público, porque non só máis non vin que se comentara tanto empleo en Carballo. Realmente o polígono, pero que é o pueblo tan destruído. Entonces, políticas sociales para o pueblo, creo que imos ter 2 minutos de gloria despois, non? Se temos 2 minutos de gloria é importante. Pero tamén temos un premio importante, que é un dos pueblos máis bonitos de España. Quer dizer, os premios son relativos. Os premios, segundo o partido que goberne, van lle dar os premios. Eso está descartado, da igual. Que o goberne de derecha como izquierda, a derecha como a. Os premios van sempre en relación ao partido que goberna.
os concellos sempre teñen os premios da súa ideología, porque os outros non van dar un premio de que merezcan, quero decir, tampouco é eso, non? Entonces, eu digo, premios, sí, os premios son moi bonitos para sacar a foto, mas son moi bonitos pos amigos, ou máis pos que xa creen nun, pero pos outros tamén vai faltar algún premio, non? Entón, bueno, nada, decir que políticas sociales hai que, como todo, hai que negociarlo, política negociables hai que falar con todo, en política hai que falar tamén cos que non interesan, son tamén a ideología. Esa é unha forma de ver a política. Do día social tamén. Gracias. Jesús Deus. Moitas grazas. Eu aquí estou escoitando sempre confrontamento. E nós vimos para entendemento. Vimos para axudar, non para confrontar. E aquí o que queremos todos é o ben dos carballeses e carballesas. Nós somos unha forza municipalista. E, polo tanto, a política de Galicia e de España faz un poquinho grande. Nós queremos o ben dos ciudadanos de Carballo e de todos, que máis a ciudadanía nin de primeira nin de segunda. E queremos consensuar, non confrontar. Que temos que recoñecer que hai cousas ben feitas, evidentemente. Deporte, cultura e lingua galega non hai nada que decir. Outra cousa é mellorable, obras e servicios, materia medioambiental, animalisto, o sea, animal, decir, hai moito que mellorar, pero tamén hai que recoñecer que se fixeron cousas ben. Isto non é unha política de confrontación. Aquí o que interesa é loitar todos xuntos para que Carballo sexa un pobo onde todo o mundo teña dereito a vivir decentemente. Dá igual que siglas sexan, dá o mesmo. Nós non somos, non temos, estamos xa acostumados a escoitar dun lado, do outro, estemos aquí, estemos ali, pero ao final, que nos aporta iso? Non nos aporta absolutamente nada para Carballo. Nós vemos para consensuar e chegar a acordos e aportar ideas. E nada máis. Non vimos aquí a confrontarnos con ninguén, nin andar ofrecendo paus uns aos outros, nin rollos destos que houve na prensa, que me parece vergonzoso. É vergonhoso. Que esteamos que estar enfrentados uns cos outros. Se queremos olhar para Carballo todos e todas. O que temos que mirar é de chegar a acordos. É mirar para o ben común. Sexa a Xunta, sexa o goberno central ou sexa o goberno local, dá igual. E moitas grazas. Gracias. Tengo a palabra Mari Carmen Vila. Ben, para rematar, eu quería aproveitar estes 2 minutos que se me conceden para dicir que o municipalismo está no ADN do Partido Socialista. Nos levamos presentando esta candidatura 2 mandatos con propostas constructivas que levamos ao pleno, sin crispación, intentando chegar aos máximos acordos posibles ou, en todo caso, que se poidan levar adiante, que é o que nos interesa para o ben dos carballeses e carballesas. En todo caso, é fácil ser do Partido Socialista. O Partido Socialista basase fundamentalmente na xente, nas persoas. Entón, se un pensa nas persoas, fai o ben para os demais, como queres para ti. Se pensa nas persoas, que queres para teus pais, que queres para teus avós, que queres para teus fillos, que queres para a sociedade en xeral. E un vai explorando todo iso e vai dicindo que vai querendo para a sociedade. Está claro que temos que apostar por un mundo mellor, temos que apostar en donde unhas persoas temos que ser responsables e cuidar de outras, en donde todos cabemos, en donde temos que facer políticas activas para que todos teñamos un hueco en esta sociedade e, en todo caso, nos vamos a decir sempre a túa voz, a túa xente e a túa proposta. Gracias. Boa noite. Muchas gracias. Muchas gracias. Bueno, primeiro, non me contestou, señor Ferrero. Non, os comedores escolares sigue afirmando que son competencia da Xunta de Galicia. Non contestou, vostede soltou aquí unha cortina de fume, falando de que se lle asignan contratos aos centros especiais de emprego, solo faltaba.
que non se asignasen. E despois empezou a facer aquí unha retaíla de premios que recibe Carballo. Aquí hai representantes de entidades sociais, de Cáritas, de Cruz Vermella, e cando lle peten a súa porta, seguramente o que lle van a decir é: non, é que temos un premio Alas en tus pies, un premio Folla Verde e demais. Eu, con todos os respetos a esas entidades que otorgan os premios, eu alegrome que Carballo este sempre recoñecido a nivel autonómico e nacional, pero dos premios non vivimos. E vostede aquí veu a facer unha retaíla de premios para desviar a atención do debate, total e absolutamente. Pero olvidouse dun premio, olvidouse de mencionar un premio que no ano 2017 lle concederon a Carballo. Olvidouse de mencionar o premio Corazón de Pedra, que se lle otorgaba aos concellos que menos investían en políticas sociais. Ese sí que se lle olvidou. Vostede falou de que hai cada vez máis vales de alimentos, non lle discutimos, que se invirte máis en bono social, que se invirte máis en consumo eléctrico, pero iso dixen no meu primeiro turno. Nós apostamos por facilitar un medio de vida, non por facilitar axudas. As axudas hai que facilitarlas a quen as necesita dun xeito puntual e non facer que a xente dependa da axuda. Hai que darlle un medio de vida fomentando a formación, fomentando a capacitación, etc. En canto ao servicio de axuda no fogar, sí, bastante lle costou adxudicar ese contrato do servicio de axuda no fogar. A outra empresa estaba desexando marchar, certo é, e aquí sí que quero un inciso, porque quero valorar o papel deste goberno, que agora xa nos olvidamos, na pandemia. Este foi o mandato da pandemia. Dende o Partido Popular afirmamos contundentemente que o BNG, o grupo de goberno, non estivo á altura das circunstancias. As condicións das traballadoras que traballaban para a empresa que prestaba o servicio de axuda no fogar eran nefastas. Non se lle facilitaban os equipos de protección individual. Sin embargo, as traballadoras do Concello sí. Por que hai uns usuarios que tiñan todas as garantías sanitarias e outros non? Quen permite eso? Quen ten que fiscalizar como se exerce ese servizo de axuda no fogar? E insisto, seguimos sen o edificio de entidades sociais. Moitas gracias. Señor. Jesús, eu lamento, pero algo temos que debatir, é un debate, e algo temos que debatir. Efectivamente, en unha semana que nos chegou a última autorización que sale publicado no DOGA, seguimos sin edificio de servicios sociais, claro que sí, claro que sí. Pero se digo que vou insistir que eu espero que esta mesma celeridade se lle pida a todas as administracións onde cada un está representando. Supoño que terán a mesma obriga todos, o Concello de Carballo, e o resto tamén terá a mesma obriga de actuar que a semana seguinte xa teña as cousas feitas. Bueno, nós encantados de que fora así. Cando vostede fala de esa alusión a Corazón de Pedra, eu dixen no último mandato, e o último mandato é 19-23. Estes son os premios do último mandato. Do último mandato, vale? E cando se fala tamén do servicio de axuda no fogar e o da pandemia, o Concello de Carballo, efectivamente, actuamos, bueno, pois intentando, non, que o servicio se prestara sempre nas mellores condicións. E atrévome a decir aquí, con este auditorio, que o Concello de Carballo dolle material a esa empresa e atrévome a decir que esa empresa derivou material a outras traballadoras de outras localidades. Atrévomo a decir, porque nós sempre que por parte da empresa se pediu colaboración, sempre se lle prestou, porque era a nosa obriga, e nunca regateamos e escatimamos un euro nin un céntimo precisamente para que ese servicio funcionara ca maior axilidade posible. Os tempos de pandemia foron tempos duros, e eu, sin embargo, teño recibido felicitacións de persoas de todos os partidos, incluído o Grupo Popular,
felicitando ao Concello de Carballo precisamente polo comportamento que se tivo durante a pandemia. É unha situación completamente nova que todos tivemos que respostar, non? E o que fixemos tamén foi acompañar, non? Durante eses momentos tan difíciles a 700 persoas, distribuímos 1992 menús en 2 meses, activáronse tarxetas de comedor para 495 nenos e nenas. Eso significou, xa digo, un incremento de un 80% de familias que precisaban axuda puntual e así se lles prestou. Xa digo, eu creo que cando se fala de mirar para adiante, eu intenteino desde o primeiro momento, por eso fixemos nas primeiras intervencións esa visión cara adiante, non? Pero si o que se trata de avaliar, eu estou disposto a que se avalie o traballo do actual goberno durante todos estes anos. Pero non seremos nós os que o valoraremos, serán os veciños e veciñas que terán ocasión o próximo día 28 de valorarnos a todos no seu consello. E aí dirase quenes merecen a confianza e quenes non. E o povo é soberano e o povo é que máis ordena.